Tras este episodio, os populares de Ribeira denunciaron as falles de respecto do Executivo Local, algo que San Pedro afirmou levan sufrindo na meiran de parte dos plenos. Apenas pasaran 12 horas do acontecido no Salón de Plenos de Ribeira, cando o Grupo Popular Municipal amoseu o seu recitamento o argumento esgrimido polo alcalde da localidade, Luís Pérez Barral. A voceira do PP, María San Pedro, denunciou a falta de respecto do rexedor. Creemos que o alcalde perdeu o control, Do que é o debate é o control mesmo sobre, sobre a súa intervención. Dende logo nós non imos a consentir que se nos falte ao respeto, nin como grupo municipal, nin a nivel particular, a ningun de nós. Creo que xa le vamos aguantado moito e creo que non vamos a soportar, pois que nos estén eh, ninguneando pleno tras pleno, eh, mes tras mes en cantidade de intervencións. Dende logo tamén cremos que debemos eh, facelo polos 5.179 votantes que tivemos nas eleccións do ano de 2023. Polo tanto, eu creo que esa eh, rabieta, esa perda do, pa de papeles por parte do alcalde, pois lle fixo entrar en temas personais. E afirmou que a apreciación que fixo cara a súa persoa e o seu traballo non lle ofende. Eu me sinto plenamente recoñecida e valorada no meu traballo, e, dende logo, eh, os compañeros xornalistas que se atopan hoxe aquí tamén, pois saben ben o que se fai dentro dun gabinete, saben ben eh, o traballo que desempeño dende outro lado que non é o de Concelleira, e, dende logo, creo que o meu traballo, ademais, podo dicilo, que vai moito máis alá de sacar fotos e vídeos. De todos modos, creo que eh, eso é algo moi respetable, moi loable, a día de hoxe, no día de hoxe, as redes sociais son unha ferramenta imprescindible na comunicación, E por iso pois xa hai eh, pois moita xente dentro de gabinetes, dentro de propios medios de comunicación, que se adica a buscar eh, e a facer pois ese contido para redes de gravar vídeos e de sacar fotos. Polo que xinalou que é un traballo tan digno como outro calquera. Hai moita xente dentro do seu goberno que traballou tamén para partidos políticos e me parece moi lóxico e moi loable. E non por iso vou a criticar, ni moitísimo menos para o que traballa cada un. Ego que teño eh, que defender é que as sete dedicacións exclusivas que se debaten no pleno municipal e son as que lle competen directamente aos ribeirenses, sexan, ademais, do costosas que son, teñen que ser rentables. E non o son. E non o son porque vemos que esas sete dedicacións exclusivas non están á altura do que merecen os ribeirenses. Os ribeirenses merecen que xa que gastan medio millón de euros en esas sete personas que están traballando directamente para o Executivo Local, teñan unha atención completa. San Pedro sostivo que dende a súa agrupación non se van a consentir episodios como o vivido na inauguración do módulo de atletismo do complexo deportivo da feiteira. O que os concelleiros do Grupo Municipal Popular eh, se situaban para sacar a foto de familia, é o responsable de comunicación do Concello e es dixo que se retiraran, por favor, que tiña órdenes de que eles non aparecesen na foto. Vale, eso non se pode consentir cando estamos falando eh, dun acto institucional, donde estamos falando de xente que pertence a unha corporación municipal, de logo, se o alcalde quer dar esa imaxen de democrático, o que demostra é todo o contrario. Non vamos a consentir que se llevote de ninguna foto institucional aos nosos concelleiros. Creo que é algo que temos que defender, creo que somos dez concelleiros e creo que merecemos o respeto e os ribeirenses que nos votaron merecen o respeto por parte de un equipo de goberno que se crea de máis o máis democrático do mundo mundial. Quen tamén denunciou o uso partidista que afirmou se está a facer das redes sociais municipais. Das que nos eliminan mm, todo o rastro de, de vida, e vou a poñer un exemplo moi recente como era eh, a lectura do manifesto do 25N, no que se nos ofreceu por parte da Concelleira, efectivamente, eh, que un membro do noso grupo lese un parágrafo, así o fixo a señora eh, Carmen Pérez, pero é a única Concelleira que non aparece nas redes sociais do Concello aparece lendo a señora Pous, aparece a señora Ribadulla, aparece o señor Suárez Puerta, aparece o señor Pérez Barral, nin rastro da señora Pérez, pois tamén estivemos ali. E apuntou que non aceptan que embarren etapen o seu traballo. San Pedro adiantou que a súa formación seguirá a traballar de no respecto e a cordialidade.